O recorte de profesorado, sobre todo no que respecta a especialistas e mestres de apoio, marcou o inicio do novo curso. No Barbanza desenvolvéronse unha serie de protestas e actos simbólicos para amosar o malestar das ampas. En varios centros educativos de Boiro, pais, alumnos e mestres vestíronse de negro para simbolizar que a educación pública está de loito. En Rianxo foi o azul a cor predominante, co que concello, centros educativos e diversos establecementos comerciais amosaron o seu apoio ao alumnado con necesidades específicas. Nestas reivindicacións, a comunidade educativa conta co apoio de Barbantea. De Barbantea, desde a Asociación de Trastornos do Espectro Autista do Barbanza, que se fundeu este ano, estamos apoiando as demandas dos centros educativos do Barbanza, que é o noso ámbito de actuación. Parécenos unhas medidas lógicamente razoables, porque a nosa finalidade é a defensa das persoas autistas, que se respeten os seus dereitos, neste caso o dereito universal a unha educación de calidade e inclusiva. Por eso, nada, recordar que a Barbantea está apoiando as demandas do CEP Xosé María Brea Segade, que piden un desdoble da aula de terceiro de primaria, que lle asignen un profesor tutor a esa aula e máis que lle manden ao equipo de unha orientadora sustituta, que a súa está de baixa, máis unha L a tempo completo. Temos o IES A Cachada, que solicitamos un PT tamén a tempo completo, xa que o que agora hai vai a pasar a ser compartido co IES Espiñeira. E despois, por outro lado, temos as demandas do Cernadas de Castro, en Lousame, que piden unha L e unha coidadora a tempo completo. Dende Barbantea advirten da importante merma da calidade educativa que suporá a falla de profesionais, polo que animan a toda a comunidade educativa a secundar novas accións de protesta. Non só pensemos que son nenos con necesidades especiais afectados, eles, se non están ben atendidos, van a afectar aos compañeiros neurotípicos, co cal é necesaria a participación de toda a comunidade educativa, non só os pais e nais que nos vemos afectados polas condicións dos nosos fillos. O sea, sexamos solidarios. Eu invito a toda a comunidade educativa a que participe nestas demandas, que apoie, porque non é solo, xa digo, os individuos con condicións especiais, somos todos os que ao final estamos afectados. Si uns non están atendidos, os demais van a notar, van a sufrir. Fronte a esta situación, critican o triunfalismo da Xunta, que tan só utiliza as ratios como criterio, sen atender a alta porcentaxe de alumnado con necesidades de apoio educativo. Insisten ademais en que non se trata dun problema exclusivo do Barbanza, senón que teñen coñecemento de situacións similares noutros concellos como Cee ou Laxe.